prohibición de presentarse ao exame en polo menos 6 meses. Bueno, pois aquí no termómetro fixémonos cunhas destas lentes intelixentes, fíxense vostedes que xa as vai a por Bernardo, porque queremos saber exactamente nun exame, Bernardo, como funcionan, como axudan a copiar. Pois aquí as temos, efectivamente, Rocío, e aparentemente, como vedes, son unhas lentes normais, sen ningún cable, nin nada sospeitoso, pois que nos faga pensar que teñen, efectivamente, unha cámara na montura. Aquí a vemos, en realidade levan esta camariña aquí pequeniña, incrustada na montura, pero se eu teño o exame diante, imos facer unha proba, vale? Poñamos por caso o exame que van ver agora aquí na pantalla. Se eu teño este exame diante, outra persoa que estea fora da aula, grazas a esta cámara, vai estar vendo ao mesmo tempo, en tempo real, a imaxe deste mesmo exame. E esa persoa vai ir resolvendo as preguntas e mándame as respostas. Como? Pois a través dun audífono diminuto, moito máis pequeno que o pinganillo que utilizamos Rocío máis eu cada día. É unha especie de pinganillo prácticamente invisible que vai por dentro do oído, polo que eu podo escoitar as respostas, agora os exames son diante do ordenador, non? Sen levantar sospeitas, así sen movimentos raros, sen nin sequera mirar o teléfono móvil, esa persoa vai ver se se atopa cun rabaño nesta vía debe ceder o paso aos animais. Sí, Bernardo, sí, é certo. Vale, sí, é certo. Pois doulle, o sí. Non estou dando ideas, pero ollo, o risco é alto. Falamos de infracción moi grave que conleva multa, suspenso automático e 6 meses en poder volver presentarse. Unha compañeira interesada no tema, non as vai comprar, quixo afondar nel. Belén. Pois para falar desas gafas intelixentes que se están usando para copiar, viñemos a Porriño para falar con Ángel Gil, que é o director de espiando.es. Que tal, Ángel? Bo día, que che parece a ti este tipo de gafas? Ti telas aquí? Hola, bos días, Belén. Non as temos, dende fai un tempo, porque é un sistema un poquinho, non sei, digamos, arcaico, e hoxe en día sí que temos outro tipo de sistemas, pero non recomendamos que se usen en examen. Obviamente é ilegal. E para que cousas se poden usar? Cóntame.